estafa, Lamela, moitas veces. Eu polo de agora ainda non teño que dar paga, pero é un tema que me preocupa e do que quero aprender moito. Claro, porque os expertos, Adri, recomendan dar paga, bueno, no caso de Dala, entre 10 e 20 euros entre rapaces de 14 e 18 anos. A ti xa non te colle porque xusto os teus xemelgos cumpren hoxe, por certo, 4 aniños. 4 xoves, parabéns, 4 parabéns. Mira, eu non sei a ti, pero a miña época como moitísimo dábame 2,50 € e iso chegábame case para pagar a entrada dunha casa. Eu non sei como se apañan os pais de hoxe en día, así que escoitámolos a eles hoxe no Consello de Pais. Paga. Eu penso que inicialmente a paga nos nenos están en primaria, aí non sou moi partidario. Xa van recaudando un pouquiño de diñeiro a base dos regalos dos padrinos, dos avós, dos tíos. Son Benito e teño un fillo de 10 anos. Piden cartos en vez de cousas así materiais para que eles vayan invertindo e gastando no que queiren. Son Patricia e teño 2 fillos de 18 e 10 anos. Teñen o seu petiño cada un e cada vez que os avós, os tíos lle dan diñeiro, eles metenos no peto e son os cartos que teñen para as súas vacacións e os seus caprichos. Chámome Mónica e teño 2 fillos de 9 anos, xemelgos. Si desa maneira controlas o que gastan e eles se autoadministran e todo eso, pareceme ben. Son Sol e teño unha nena de 5 anos. A mellor teñen a paga, pero siguen querendo gastar dos pais. 14 anos, 15, ten máis sentido, saen máis cos amigos, pero a gastar algo de diñeiro. Non había unha paga que era paga en sí. Pedías diñeiro e te daban diñeiro. Eu tampouco tuve en paga, pero sí recordo que, por exemplo, o domingo sí me daban 100 pesetas daquela para comprar chuches. Van a unha excursión mismo do cole, en primaria. Non lle mandedes máis de 2 euros, pero que con 2 euros non compran o helado que lles gusta. Darles o que van precisar esa tarde. Eu creo que o punto de corte está no momento de que os rapaces xa teñen unha independencia, entonces aí xa sí que podes perder un pouco o control do que gastan ou non. Do maior sí que me preocupo moitísimo donde o gasta. Esa pequena que ten 10 anos, querolle máis que nada transmitir o valor do diñeiro, non? A idea esa de que valoren o que costa gañar o diñeiro é importante. Eu creo que deberían facer as tarefas e axudar na casa e todo, desde ben pequenos, hai a paga ou non hai a paga. Todos temos que traballar, porque todos ensuciamos e entón todos temos que limpiar. Igual que nunca me gustou que se gratificase por as notas. A paga debería estar ao marxe de... Ao marxe deso, efectivamente. Se sinten importantes, o sea, sí, cando son pequenos, gustalles moito o tema da paga. Xa coñecemos a opinión dos pais. Adri, non sei ti como pai se colliche xa algunha idea. Totalmente. Pero agora teremos que escoitar a dos nenos, a dos fillos tamén, ou eles tamén terán algo que dicir. Os fillos, Lamela, como podes imaginar, e vostedes tamén, pois queren paga sí ou sí. E nós, Nora Galega, quixemos dar